Ao fío un pouco te preguntaba Adrián o tema da porteira, hai algunha opción de que poda regresar Inés? Boas, Javi, como estás? Bueno, pois ao final Inés sabemos o nivel que ten, creo que o demostrou, pois fai 2 anos mellor porteira da Liga F, nomeada mellor porteira da Liga F, este ano un rendemento moito máis alto, é verdad que un pouquiño menos exixida, entonces pois quizá esas estadísticas baixaron un pouco porque o equipo xa non sufreu tanto nesos momentos sin balón. Bueno, pois está claro que é un perfil que nos gusta, que nos interesa, que nos gustaría que estuviera aquí moitos anos. Ahora mismo tampouco podemos contar moito máis porque é propiedade do Everton, que hai un ano de contrato alí, está adestrando con eles, é unha das opcións que temos de cara ao ano que vén. Chama a atención un pouco en canto á planificación, é dicir, a cantidade de xogadoras, de baixa de xogadoras, é dicir, con moito bagaxe, no? Moi contrastadas na Liga F, e bueno, un pouco o perfil de xogadoras cecais un pouco con proxección de futuro. Contanos un pouco a idea dese proxecto de club e por que a marcha de tantas futbolistas con, pues, con un bagaxe importante con tanta experiencia e con tanto oficio. Sí, bueno, ao final creo que era un ciclo de moitos anos, era un ciclo do que estamos super agradecidos ás xogadoras, creo que ao final hai que poñer en valor que esas xogadoras son as que nos levan á Liga F, as que nos consolidan na Liga F. Hai diferentes situacións, hai xogadoras que o club cree que se acabou unha etapa e que debemos facer un cambio, e outras xogadoras que é verdad que son as de menos, pero si hai dous, tres casos no que o club ofrece a continuidade e elas son quen entenden que lles chegou outro momento por diferentes motivos. A maioría, pois, algunhas por motivos futbolísticos e outras por motivos persoais. Por que rexuvenecemos a plantilla? Bueno, porque creo que o talento en España é moi grande, ao final estades vendo 4 anos seguidos sendo campeonas de Europa sub-19, a sub-17 sempre tamén en finais e demais, a sub-20 vén de ser campeona en 2022, entón é un mercado emerxente, un mercado no que o Depor ten moito valor porque esas rapazas queren xogar aquí, saben como forma o Depor talento, saben as instalacións que teñen, saben que é un staff que pode sacar o máximo rendimento delas. Bueno, exemplo, Ainhoa Gómez vén de ser seguramente das xogadoras máis destacadas no europeo e desde o momento que aparecemos en un día resolvemos a situación. Entonces creemos que podemos crear un novo ciclo, que esas xogadoras nos poden axudar, que poden medrar con nós. Intentamos tamén, bueno, pois ter a maior número de xogadoras en propiedade posible. Ahora mismo solo temos dúas cesións, e por que non nun futuro pois soñar en grande con estas xogadoras, pero sabemos que xa nos van dar presente. No sé qué puntos, qué errores crees que hay que mejorar teniendo en cuenta la temporada pasada y en los que habéis hecho un inciso para, bueno, para llevar una temporada mejor o para hacer una campaña mejor que la anterior. Bueno, al final creo que el año pasado hicimos lo que nos correspondía por plan estratégico, que al final hemos estado en ese top 12, que hemos sido capaces de consolidar el equipo de Liga F, que parece fácil pero es muy difícil. Al final competimos también contra gigantes, aunque nosotros nos consideramos uno de ellos. Y respecto a esta temporada, pues intentaremos seguir creciendo, intentaremos dar un pasito más, intentaremos cada vez que sea un equipo más dominador, que guste ver. Y si te digo un poco en qué queremos mejorar, pues ser un equipo un poquito más constante. Quizás el año pasado nos faltó esa constancia en algunos momentos. Se pode entender un pouco como proxecto quizás máis arriscado, por eso que comentabas un pouco antes desa aposta polo futuro. Bueno, eu creo que ao final hai que poñer as cousas en contexto. Fai 2 anos ascendemos un porcentaxe moi alto da plantilla, máis de 2/3 nunca xogara en Liga F, e tamén se podía considerar arriscado, esas xogadoras foron capaces de manternos. Ahora pois estamos apostando por talento xoven, pero creo que, bueno, pois ao final estábamos falando antes xusto con Rafa e con Manu tamén, que igual temos 4 mundialistas e todo vai ben, así que son xóvenes pero con experiencia. Bueno, pois ven Ainhoa, pero Ainhoa vén de xogar europeo, ven Adriana Ranera, pero vén de xogar 10 partidos en Champions, ser campeona de Europa. Entonces non miramos a idade, non miramos o DNI, creo que son rapazas con experiencia, e creo que vai ser un gran ano e que estamos cunha plantilla que nos vai dar garantías. Por último, xa pola miña parte, é dicir, falabas antes se falaba da portería, que outras posicións un pouco a reforzar? Bueno, eu creo que ao final, como ben dicía Alberto, estamos vendo un pouco o rendemento delas, vamos valorar, temos ahora bastantes partidos por diante, entonces o mercado queda moito, quedan 2 meses, la verdad que vamos bastante avanzados e iremos vendo. A día de hoxe, se tuviéramos que empezar a temporada, a plantilla estaría totalmente preparada, é verdad que pois a situación de portería que comentamos, si habrá un reforzo. Tamén vos digo aquí que creemos en Antía e Martina, ao final creo que temos dúas porterías moi boas no filial, pero o lóxico un pouco pola etapa que toca cumprir a elas é que incorporemos unha máis. Estaremos atentos ás situacións de mercado, se hai algunha situación de mercado que nos mellora a plantilla, pois afrontarémola. Bueno, y la última por mi parte, ¿cómo se afronta o cómo se tiene en cuenta la planificación de la plantilla con la marcha de una jugadora tan importante como Ainhoa Marín? ¿Cómo sienta y cómo lo llevasteis? Vamos? Bueno, Ainhoa, lo primero, agradecerle también todo lo que ha hecho aquí. Creo que, bueno, es una jugadora con una relación especial con el club, que le costó mucho tomar esa decisión, que fueron muchas semanas de conversaciones entre ambos. Había un compromiso con ella de que en caso de que ella decidiese que fuese el momento pudiese salir. Ella renueva, yo creo que hay que ponerlo mucho en valor, con el equipo en una situación muy delicada en la temporada anterior, en diciembre. Y bueno, creo que al final los jugadores pasan, le deseamos lo mejor, queremos que le vaya bien, nos alegraremos de todos sus triunfos. Pero bueno, también hay que poner en valor que Ainhoa, cuando llega aquí, llega del Seagull, de un equipo de parte tabla de primera ref, y crece con nosotros, pues otras jugadoras crecerán como ha crecido Ainhoa. Gracias a vosotros.